A vai dizer, está tonta. Dixo-me antes eu queria provar e dixenlle que non. Vai provar, estar a salir con os vestidos. Xa. Obrigada. Que está facendo? Está chulo, está. Xa sabía que non che gustaba. Xa sabía que non che gustaba. Eu non dixen que non me gustaba. A ti tampouco, verdade, Uxía? Sí, Che gusta a ti? Eu non sei se me gustou. ese é moi fresquiño. Non sei se me gusta ou non. É moi raro. Ten razón o papá que parece máis un pijama que outra cousa. Non, pero me queda sección, usar, non sei que tengo outra forma. Vale. Que ande buscar mucho, que ande por Río. Mira, el día vai ser unha friki para ti. Non vexo polo. Trae o paraguas, que te levo para que saques fotos. Non. Todos no sitio, comemos en esa esquiniña. Ai, non sei, se quitar, se non quitar. Estou en pensos. Hai máis pan que eso, solo ese No. modelo. No, modelos. No, no. Solo ese. Aí va, mira, se tiña teléfono, que se non hai. Aí agora tamén. Logo foi así ao entrar. Non digas que non se come ben así. Nosotros sempre... para ir empezando. Quería che deixar levar as aceitunas, pero era yo fixo aquí no bolete. Estos están gastadillos, Además, sabes. No momento. Se non tes barriga, cariño. Vaya. Barriguinha teño eu, mira.
Yo xa estou hinchadísima, Dios, hasta me doi. Por onde vamos? Non queres ir mirar o castillo? Ai, no, eu... Mi madre, non o vea coas gafas. Levaba en tempo cerrado. Eso é por poñer perros no. Mira que vista do miño. Castelo de Ferreira. Costoulles vir, pero chegaron. E ali arriba que será aquilo? Aquilo vivo ou non? Sí. Ali, hai unha cousa que eu sin gafas non vexo. Ves? Sí. Mira que vas a ver desde aquí. Hola. Queres chuches? Non. Aí hai un posto. Bueno, de dirección prohibida non está moi grande, non? Sí, bueno. Eu cego, vim o tiramisú e xa non vim nada máis. Mira que así non están tranquilos. Non nos botan na sala. A amistade, me dices tú. Non
Ten Santa Tecla. Isto xa é alá. Paga 10 euros por quitar 20. Comemos rápido a unha e viñémonos. Que temos que vir a máis cedo, ás 3 de non sei que. Es que ahora van a baixar os tesoros. Ahora sí que se baixan os autobuses. Vimos outro día, non te importa. No. Aquí logo vimos, facemos así, comemos a unha e despois de comer... Mira, non parou ese. Ai, non se parou polo coche que baixe. Non, mira aquí. No, pero aquí pode ser. Aquí, mira que bonito, ostras, merece a pena. Espera, espera. Mira que bonito. Podes te baixar, filho. Non me fai. Mira que isla. Isla, pero non vive nadie. Mismo que está apretado. Está apretado. Sí, que soltó. Mira, soltó su chico. No. Bueno, na casa mirando. No, pues non se soltó desgraciado. Polo mesmo sitio. Eso non fixen nada. Deixo que o gardo. Además es espectacular. Non os que probastes vos. Sí. Estaban ricos. A mí moito non me gustaron, pero se queres probamos. No. Hai que comprar 6. Podemos comprar. Non. Estamos por aquí outro. Volvemos a ir deste. Ten dos cuniños. Pasa que ten a porta pechada. Ai, claro. Oye, tratar que me emocionas. No millón. Eu creo que sí, porque os tickets comprabas ali, vai. Pero así non se ve Ribadavia. Guapísimos. Xa está. Quer que saquemos a mascarilla? Mascarillas de todo. Te saca de verdade. Sí.